Seguimos en tempo de tertulia hoxe na compañía de Alba Nogueira, de Xavier Carro e de Arturo Maneiro. Un pouco menos de 20 minutos que nos queda de programa, temos que falar das candidaturas europeas, dos nomes que van saindo, fundamentalmente neste momento do que toca falar. Visto o silencio de Rajoy, o ministro Arias Cañete pregúntanlle todos os días aos xornalistas se vai ser ou non o cabeza da lista do PP. É certo que sega a ser o favorito nas quinielas, que ten preparación, mesmo está estudiando chinés, digo Alba, porque tes moita querenza polos idiomas, que esteas tranquila, que... Bueno, non chinés, pero inglés está dando duro tamén o exministro José Blanco, sabemos xa, está confirmado que estará na lista do PSOE no número 10, e logo hai tamén algunha cousa que me gustaría comentar con vosco destes días, estes intercambios... Parece que vai encabezar Ana Pastor, non? A do PP, sí. Agora me dirás, tamén está nas quinielas Ana Pastor, non? Tamén está a soar efectivamente nas quinielas Ana Pastor. Bueno, en clave máis galega, falase moito destes días das valoracións que saen dende o Partido Popular galego sobre a alianza do BNG con Bildu, e hai tamén algunha incógnita por resolver, por exemplo, quen será a candidata Marca Ague, aínda que, se non fora Lidia Senra, sería, creo eu, unha sorpresa para todos. Bueno, do que se sabe, do que non se sabe, bueno, que pensades? Empezamos, se parece, pola lista do PP, porque tes aí esa información de que tamén Ana Pastor está nas quinielas, bueno... Bueno, lino hoxe en internet en algún sitio. Un ou outro son ministros e iso tamén obrigaría a facer cambios no Executivo, non? Sí, igualmente. O que me parece é que este desinterés do PP pola candidatura das europeas me parece preocupante, non? Me parece preocupante. Falábamos antes de entrar en antena que ao mellor son unhas eleccións onde a xente, bueno, pois non ten moito interés. Eu, sin embargo, estou palpando na calle o contrario, non? Eu creo que máis que nunca neste momento donde os homes... Empezamos a ser conscientes, non? Empezamos a ser conscientes de que Europa pinta moito máis nas nosas vidas do que pensábamos, non? E que, bueno, o caso da pesca é moi evidente, acabamos de falar del, pero en ese tema sí que pesou sempre Europa, non? Pero ahora xa non é só neso, é nas pensións, é na sanidade, é na educación, en todo, porque cando se fala dunha política, cando a maioría que goberna Europa é unha maioría virada á dereita e impón unhas políticas neoliberais, pois os resultados son estas políticas de recortes que se están aplicando, e cando as políticas son outras, vemos, por exemplo, o caso de Alemania, onde sigue gobernando Merkel, pero agora co apoio dos socialdemócratas, e o cual obrigou a aprobar un salario mínimo interprofesional en Alemania, cousa que antes non había, non? Por exemplo, non? Entón, eu creo que a xente cada vez é máis consciente de que é necesario tomar partido en estas eleccións europeas, e me parece que desde ese punto de vista a desidia do Partido Popular por tomarse este asunto en serio me parece unha irresponsabilidade bastante gorda, non? Bueno, se os parece, empezamos polo Partido Popular, entón, pero para que nos dé tempo de falar un pouco de todos. A ver, Alba e a Maneiro tamén están desexando saber quen vai ser o cabeza de lista do PP. Morremos cas ganas. A verdade que a min o que, incluso a min o que me sorprende é que estemos esperando o dedazo divino, non? É dicir, que a cuestión é e que os propios membros do Partido Popular o digan sin ningún tipo de pudor. A semana pasada eu vía o saír dunha, non sei como lle chaman, comisión executiva, digamos, do órgano de dirección do partido, e todos saían dicindo, bueno, hai que esperar a que el presidente hable, hai que esperar a que el presidente hable. Digo, bueno, a min, sinceramente, os modos democráticos do principal partido, digamos, por peso institucional deste país, que é que estén esperando a que Rajoy se lle ilumine a bombilla. Espíritu Santo. Sí, bueno, efectivamente, últimamente o Espíritu Santo se ilumina bastante, non? Entón, bueno, pareceme sorprendente, é dicir, como modos democráticos pareceme moi criticables e absolutamente pouco homologables co que sucede en calquera país que teña un mínimo de tradición democrática. En segundo lugar, si o candidato é Cañete, sinceramente, eu creo que os galegos e as galegas terán que pensar moi ben o seu voto, pero eu, desde logo, Arias Cañete, o ministro dos terratenientes do sur, o ministro da Lei de Costas, o ministro do Cerco, pois, bueno, o ministro de Mauritania, da flota cefalopodeira, poñerlle o noso futuro nas súas mans, pois, bueno, eu creo que mellor encomendar e poñer o noso voto noutra cesta. Por moito chinés que saiba, Arturo?
A ver, ti que pensas? No, vamos a mí me gustaría que tivese razón, Xavier, de que efectivamente a xente ten moito interés por este tema e me gustaría que efectivamente o labor dos parlamentarios europeos estivese en proporción ao que cobran, me gustaría que o que eles din tivese repercusión real na vida política, na vida administrativa e económica do país. Me gustaría que isto fose algo que realmente pois movese a xente, vise que aí é necesario ter xente que realmente pois que consiga cousas en Europa. Bueno, pois sería bo. Eu penso que non é así, desgraciadamente, quer dizer que eu entendo que Europa, non Europa, o Parlamento Europeo para os españois, que somos tamén Europa, pois non é un tema que lles preocupe excesivamente, nin que vexan realmente que fan algo os parlamentarios europeos. Así lleva o Estado español en Europa. Bueno, É dicir, que é un Estado sin presenza no debate europeo e donde, efectivamente, o que estamos é de campeóns dos recortes, é dicir, cumplindo os primeiros antes que ninguén as medidas que... Eu creo que a presencia en Europa desgraciadamente non é o Parlamento, sino que son as institucións estatais. Pois, efectivamente, as dúas cousas. As dúas cousas. Son os que realmente deciden. España é un cero a esquerda. Non, Rajoy está... O goberno español está neste momento poñendo moitos asuntos e conseguindo moitas cousas. Por tanto, creo que nos digan que temos que recortar máis as pensións, que temos que aplicar unha reforma laboral máis intensa, que conseguimos. Todos os temas que se están falando... Regalos de la... Todos os temas que son... Por aquí. PP regalos. A ver, pero deixade que remate Arturo, digo porque... Quería decir que todas as cosas que están levando a moito máis Europa, en estes momentos leva o goberno español traballando duramente nese tema, tanto o tema de inmigración, como é un tema moi actual, o tema bancario, o tema fiscal, están loitando moitísimo máis porque todo eso sexa moito máis Europa. Eu entendo que, evidentemente, máis Europa é perda de soberanía, e para dentro dun plantexamento nacionalista a perda de soberanía é a perda do seu, diríamos, do seu ideal, pero Europa é unha perda de soberanía de cada unha dos territorios pequenos, e, por lo tanto, canto máis Europa, menos soberanía pos demais. As decisións se toman nos órganos decisivos europeos. O problema, Arturo, é que, digamos, cando o que temos non é soberanía, sino un patrioterismo un pouco ridículo, como teñen en xeral os españois, nos vai o conto como nos vai, porque resulta que a gran potencia europea, que é a Alemania, ten unha constitución donde di que calquera decisión relevante que supoña cambios constitucionais deben adoptala en Alemania e que ceden a soberanía que eles queren e pasa polo Parlamento alemán todas as decisións que impliquen cesión de soberanía. E en España o que facemos é dicir sí, buana. Entón, claro, a soberanía se cede con cautelas. Entonces, quen sabe do conto, accede de outra maneira. Se queres máis Europa, tes que ceder soberanía. A min o debate non está aí. Eu creo que máis Europa é necesaria, e creo que máis Europa é necesaria no ámbito fiscal, como te decías, non pode ser que hai que equiparar a presión fiscal, hai que equiparar tamén os salarios e as condicións de vida en Europa, ese é o camiño. E os servicios públicos, non? O que pasa é que ti decías, e tes razón, que en Europa, para ter peso, o que ten peso en Europa, hai, por decirlo así, dúas fontes de legitimidade. Unha é o Parlamento e outras son os Estados. Evidentemente, os Estados pesan moito, pesan máis os Estados que o Parlamento, pero tamén tens que reconocer comigo que, dado que o Parlamento Europeo é a única institución europea elexida directamente polos cidadáns, o Parlamento Europeo cada vez vai a ser quen vaya medrando en poder. Polo tanto, e de feito é así, coa aplicación do Tratado de Lisboa, agora na próxima legislatura, por exemplo, xa por primeira vez o Colexio de Comisarios, o presuposto da Unión hasta niveles maiores que os que hasta ahora se facía, van a ser decisos que adopte xa o Parlamento Europeo, que finalmente, como digo, é a única institución que votan directamente os ciudadanos. Pois a mí me parece que é democrático, sano e responsable
decirle aos cidadáns, explicar aos cidadáns que estas eleccións europeas son importantes para elegir os representantes que teñen que facer ali, facer valer e facer que teña peso a voz dos cidadáns en Europa fronte a voz dos estados que a veces, pois, bueno, pois, ainda que os estados tamén son elexidos democráticamente, pero a súa vez hasta ahora son os que teñen peso, a súa vez poden estar en circunstancias de os ministros, todo tipo de organizacións que hai en Europa decisivas son formadas polos gobernos dos respectivos estados. E o Parlamento, me gustaría que fose ese tema e que se chegue un momento en que o Parlamento demostre que efectivamente se está ganando o seu soldo, que de momento non yo vexo. Recoñezo. Hai ministros que tamén. Ana Mato non foi a ningunha reunión do Consello de Ministros en todo o mandato, me parece, aínda. Non sea que vamos a entrar en nomes tamén para... Así tamén se pesa pouco, Claro, non, así pesase bastante pouco. Formas de pesar pouco tamén a veces. É unha cuestión de ver desde o punto de vista institucional, e a mí me gustaría que efectivamente máis xente votase, fose aí, que non haya unha abstención do 50%, nin do 48%, eu creo que sería bo poder mover todo eso. Ora, ninguén di que a candidatura que saque Rajoy non poida despertar un pouquiño o tema. Bueno, E se sale Esperanza Aguirre, por exemplo, como cabeza de lista, o mellor, algúns Os sectores... galegos vainos de película. Bueno, pero é que non vai a salir unha candidatura galega. Bueno, pois Non hai unha candidatura galega para as nada, europeas. Co cuñado de Rajoy de número 15 xa nos chega ben, home, para que máis? Os nacionalistas non teñen tampouco cabeza de Galicia, teñen unha cabeza aquí a xente en Galicia vai a ver cabeza compartida, non hai forma. En todo caso, digamos, a xente en Galicia vai ter opcións de votar candidaturas onde o número 1 sexa galego. E no caso da candidatura do Partido Popular, con sorte, irá ao cuñado de Rajoy, xa digo, de número 15 ou de número 17 e tamén... Ou a José Blanco, número E a cuñada de Rajoy ten algo Un malo a verdadero cuñado de Rajoy, non sei se... Nada, pois que eu non lle escoitei abrir a boca esta sei, que ao legislatura no Parlamento mellor ten Europeo. algún defecto que non debemos coñecer. A cuestión é, ti escoitaches algunha iniciativa que tuvera Millán Mon toda esta legislatura? Recoñezo que non escoitei as iniciativas de moitísima xente. Pero de Millán Mon tampouco, non? A ver que Xavier me quere apuntar algo sobre a presenza de Blanco na lista do PSOE. Eu quero saber que pensa tamén sobre iso. Me parece unha magnífica noticia para Galicia, me parece que a presencia de Pepe Blanco garantiza a defensa dos intereses de Galicia dentro do grupo parlamentario socialista, que espero que será o grupo parlamentario mayoritario na próxima Cámara Europea. E me parece estupendo que poida estar ali. E o di sinceramente, creo, non? Sí, totalmente, claro. Porque o conozco personalmente... Alba quedou estupefacta, que saibas que quedou. Gústame que a xente este convencida do que defende. Eu a Pepe Blanco, pois non, coincidín con el cando marchou do Consello da Xuventude, pero nunca a verdad que tuven... xa choveu, Alba? Sí, xa choveu, é dicir, realmente el estuvo antes que a min e non o conoce. Bueno, el poñía o aval do seu traballo feito tamén no Ministerio, non? Pois a hora de amosar o seu compromiso, non? Con Galicia, vamos. Me parece que é evidente, están aí os presupostos e están aí as obras que incluso ahora eu penso que hasta se están botando un pouco encima dada a situación de crisis, non? Pero efectivamente o gran impulso ao AVE galego, aos portos, aos aeroportos, ás infraestructuras en Galicia foi dado durante o seu mandato como ministro de Fomento, eso é indiscutible. Malenia non fixo nada mal, a pesar de algún medio galego que lle xurou venganza por algunha frase desafortunada seguramente, pero non fixo nada mal tampouco. A mí me parece ben que vaya Pepe Blanco, verdad? Creo que foi o ministro que fai cosas por Galicia que realmente, bueno, pues merece ir aí. Paco Vázquez non estaba moi de acordo porque eso que dice de que non deben ir os ministros nas listas e non é unha boa cousa. Non é o único Pepe Blanco ex-ministro que vai. Paco Vázquez quería que fora ex-embaixadores. Nin tampouco. Por me gusta. Estará aquí o Benres, Paco Vázquez, xa lle preguntaremos tamén, a ver... que merece polo seu traballo ter este tipo de cosas. Además, eu desto sempre digo moitas veces que ser parlamentario europeo a mí me gustaría serlo tamén, porque como se che toca unha primitiva.
a cantidad de ingresos e prebendas que tes como parlamentario europeo, queda unha primitiva destas boas un pouco de lado, non? Eso me parece, de verdade, unha certa frivolidade e eu creo que é unha realidade que me doe, e me escandaliza. Depende como a xente use os cartos do Parlamento Europeo. Os parlamentarios europeos teñen un salario e o que teñen é máis medios de apoio do que teñen os parlamentarios, tanto estatais como autonómicos. Moitísimo salario. O salario dos parlamentarios europeos dos españoles era equivalente ao que teñen os parlamentarios das Cortes Xerais, porque cada un tiña os salarios dos seus países. Xa lle gustaría. Dos seus países. Non, é así. Os parlamentarios europeos españois cobran o mismo que os parlamentarios estatais, porque teñen un réximen que cada un cobra igual que nos seus países. O que teñen é unha oficina de apoio que non teñen aquí os parlamentarios españois. A mí me parece moi ben que vexas eso así, pero que mira cales son os ingresos, cales son os ingresos que leva cada parlamentario e cales son os ingresos que levan a España, como oficinas, sin oficinas. A mí me parece que perverso, absurdo, eu non estou disposto a entrar en eso, porque eu non sei o que, non sei o que... Cobra moito, cobra moito. Mira, cobre o que cobre, terá que cobrar o que teña que cobrar, pero a cuestión é, cumplen un papel representativo e, polo tanto, eu quero que os meus representantes quero que os meus representantes esteñan ben pagados e que non esteñan ali pensando en que teñen que facer un negociete por fora con non sei quen, cosa que ao mellor se fai en outros ámbitos ou, desgraciadamente, en moitos casos de corrupción que hai polo país adiante. Por tanto, me parece que os parlamentarios esteñan ben pagados está ben feito. E o que dice Alba é certo e é así. Os seus ingresos son os mesmos que os dun diputado estatal. O que teñen é despois teñen unha asignación para contratar xente de apoio. Que solo lla pagan si justifican unha nómina. Son gastos finalistas, non son para eles. De canto é eso? Pois son 3.500 euros o que cobra un diputado estatal. Non, o que ten para o seu... Pero o que ten para gastalo en, e se non gasta, non gasta. Se non gasta, non recibe. Poden pagar dúas nóminas, e entonces, se as pagan ben, e se non... A mí me parece moi ben que defendades este plantexamento. Se tende razón, pois está ben. Eu considero que tiñan que traballar máis para gañar eso, creo que é un custo... Os que teñen que traballar, efectivamente, quen non traballe, sí. Eu coñezo a parlamentarias... É un custo excesivo para Europa. Porque non dis tamén que, mentras que un europarlamentario español cobra 3.500 euros, un europarlamentario alemán cobra 16.000. Porque non dis tamén? 3.500 euros. Claro, porque eso... Porque eso tamén é así. Os europarlamentarios españois cobran menos que os outros países. Porque cada país cobra... Que casi todos os países son... Porque o que decía Alba... Os italianos cobraban o doble, aí... E os franceses o triple, e os alemanes... Así están os países, e así chegaron a estar como estamos, e así está moita xente... Non creo que sea indicativo deso, porque os alemanes non están peor que nosotros, Estos señores vivindo tamén. Por favor, me parece unha frivolidade... Non, me parece que é unha realidade. É unha realidade máis que unha frivolidade. Bueno, derivou a tertulia hacia un aspecto no que eu non pensaba que íamos chegar, pero en todo caso... Isto quere decir que as candidaturas non teñen moito tirón nestas eleccións, me dan a mí a impresión. Creo que se vota máis opcións políticas, partidos, tendencias, máis que as candidaturas. Porque a candidatura tamén necesita ter unha expectativa de un resultado inmediato. Este vai a ser presidente, este vai a ser tal. En Europa eso non é... Bueno, pois que aí a xente sabe se está votando, por exemplo, a favor de seguir cos ditados da Troika, que é o que nos ofrece o PP, ou non está a favor deso, vale, perfecto. Non estamos máis concienciados, como digo, a boliña de boi morto non creo que estén moi preocupada pola Troika. Eu coincido con Xavier, neste momento sabe todo o mundo que as políticas que vamos votar, se votamos o Partido Popular, é seguir con recortes de pensións, de reformas... Non é un mitin. Non é un mitin. Que reforma... Se sabe que vota o Partido Popular... Home, que reforma do sistema fiscal nos presentaron antonte? Se fago o mitin co bloque. Non é facer un mitin, é que reforma do sistema fiscal nos presentaron antonte e quen lles mandaba reformar o sistema fiscal? Vamos a ver, pero... De momento proposta, non? E seguramente moitas cosas non sairán adiante. Digo porque dixo Montoro que non era a proposta do goberno.
agardemos que non, que efectivamente non nos sexa. Isto é a estrategia típica, non? Primeiro unha cousa así de grande, non? Despois vamos sacando tal, no, lo de la vivienda era un tal, claro, que se cerran a poñelo, vamos, manda truco, non? Bueno, non temos tempo para máis, quedaron cosas por comentar, así máis en clave galega, pero farémolo en vindeiros programas, hoxe deixámolo aquí, grazas aos tres por acompañarnos, estes hoxe moi atinados, os tres, rápidos, rápidos. Deixámolo aí, non me metas a mí en aprietos. Bueno, grazas a Xavier Alba, Arturo e agardos verbos os tres axiña. Grazas a todos por seguirnos. Mañá, pois, como sempre, analizaremos en tertulia a actualidade da xornada e conversaremos tamén no tempo da entrevista con Bieito Lobeira, secretario de Organización do BNG e director da campaña para estas eleccións europeas. Mañá, a hora de sempre. Viacua, o coidado da auga. En Viacua temos claro o noso compromiso cos clientes e aspiramos a ser cada día máis próximos. Queremos seguir sendo fieis. A nosa responsabilidade é coidarte. Traballamos para progresar, progresamos para innovar. En Viacua innovamos cada día para darche o mellor servizo.